Fala, antes da campaña galega, que expectativas teñen? Pois pues a expectativa é a campaña da esperanza. E quero ser clara. Se si os galegos e as galegas progresistas votan como fixeron no? o pasado 23 de xullo, hai cambio na xunta de Galicia. Feijó sacou a súa maioría absoluta con 627.000 votos. As forzas progresistas galegas, eh, sumar é a terceira forza eh, do, do noso país, de Galicia, 800.000 votos. Si fago un chamado a todos os traballadores e traballadoras, as mulleres feministas, a movilización para o 18 de febreiro. Si se movilizan como fixeron o 23 de xullo, hai cambio na xunta de Galicia. E pido a ciudadanía progresista do noso país que se crea esta posibilidade. Son clara, eh, só Consumar sen se ensancha, co bloque, co PSDG non chega. E fa un chamado claro tamén as distintas forzas progresistas a entendernos. O mesmo que fixemos o señor Sánchez e Maiseu, somos proxectos diferentes, pero amosamos diante da sociedade española que queríamos gobernar xuntos. Pois sumar o di claro, e quere facer no goberno da xunta de Galicia o mesmo que que facemos no goberno do país. Só unha forza laborista como Sumar pode facelo. Por tanto, fago chamado a movilización por Sumar, a movilización por Marta Lois, as mulleres galegas a movilizarse nestas eleccións e, e a Xunta de Galicia, insisto, se si votamos como 23 de xullo, hai cambio na Xunta de Galicia. O señor Rueda convocou estas eleccións como un trámite. Convocou nas en tempo de Nadal, fixe, estamos neste en precampaña, non? E non entroido para despistar, para que ninguén se tomara en serio estas eleccións. Sumar vai se tomar moi en serio estas eleccións, porque temos a posibilidade de, de abrir a porta a esperanza no noso país. E isto é es fundamental. Sorprendeu que, que Pablo Iglesias pedira o voto para Non, tamén o pide para Bildu. Eh, pero eh, a vostede, personalmente... Eh... Non, en absoluto. Eh somos formacións políticas diferentes. Sumar un proxecto democrático cidadán eh que se dirixe ás maiorías sociais. Somos un proxecto que nos diriximos ás limpiadoras, ás médicas, aos ensinantes, á sanidade pública, ás enxeñerías, somos un proxecto que se dirixe á maioría social eh centrado no laborismo de carácter internacional é que eh, queren sanchar a democracia. Somos proxectos absolutamente diferentes. Eh se presenta nestas eleccións eh imos lanzar o proxecto Sumar con estas características. Sumar é o proxecto da esperanza, é o proxecto do ben común, é o proxecto si sí, do pensamento mm, longo, da calma. Mm, eh Sumar ten -te unha maneira de facer as cousas que con diálogo e eh, colocando a política útil no centro. Sempre digo, non, que Por exemplo, ¿no? que a votación da la reforma laboral, vostede imagínese o que tibera pasado se, si, como amosaron moitas formacións políticas, galegas e non galegas, eh, por puro partidismo, decaera esa norma. Pois pues, hoxe, os traballadores e as traballadoras vivirían moitísimo peor. Imagínese con a crise de inflación que vivimos, ¿no? o que teria pasado. Bueno, eu coido que sumar non vai deso, vai de políticas útiles, e de mellorar a vida da xente. Sumar en Marta Lois, sumar é subir o salario mínimo, sumar é a reforma laboral, Marta Lois é a reducción da xornada laboral, o despedimento que vostede me preguntaba antes, será a seguinte remuda que fagamos. Sí, Marta Lois foi sempre a opción? Sí, porque creo que é o rostro de sumar. Marta Lois é unha profesora universitaria moi querida no noso país, É unha investigadora eh, moi recoñecida na Universidade de Santiago de Compostela, unha eh, investigadora en ciencia política moi importante do país e eh, unha feminista, unha referencia no conxunto de España. Pero que, ademais de ser eh, profesionalmente unha muller brillante, eh, ten capacidade de xestión, ela gobernou con Martiño Noriega a cidade nada máis nada menos que de Compostela, non é unha cidade sinxela, é a capital de Galicia, ten experiencia de abondo e quería que fora isto, é o rostro do feminismo, é o, o xeito de facer as cousas de maneira diferente, de unha maneira pues, sí, que non é agresiva. A política non pode ser a confrontación, mesmo as veces persoais. Ela non é iso. Sumar non é iso. E sí, e lle dixen a ela, non vou desvelar, eh, que quería que se lle coñecera, que quería que fora o noso rostro. Bueno, para o que fora, porque sabíamos que había eleccións galegas. Por tanto, eh, sempre ativen eh, na miña mente, eh, sobre todo porque sei, e este un engadido máis, é en unha galega de nación, é unha muller comprometida con o noso país. Os galegos e as galegas eh, temos que estar comprometidos con o seu país e ela o está. Anticipemos a primavera en Galicia e eh, abramos as portas ao cambio. Eu quero para Galicia o mesmo que un goberno de coalición progresista no conxunto do Estado. Tripartito igual. Si, sí, perfecto está moi ben, sin lugar a dúidas, pero para cambiar a vida da xente. O importante é es isto, sumar o laborismo e os traballadores e as traballadoras, as persoas autónomas, son os pensionistas, son os estudiantes, son as mulleres feministas. As mulleres teñen que movilizarse como fixeron exactamente o pasado 23 de xullo. Nas súas mans está cambiar Galicia.